Moitas grazas, señora presidenta. Eu quero empezar por agradecer o apoio aos grupos que manifestaron que van a votar a favor e decirlle tamén á representante do Grupo Socialista que imos aceptar a súa emenda de engádega, que nos parece unha aportación que enriquece o propio texto. E non sei moi ben por onde empezar en relación coa intervención do portavoz do Partido Popular, que creo que é o maniqueísmo e un exemplo práctico de como os argumentos para o PP son como chicles. Ora, collo uns e os utilizo en función do contexto. E voume explicar. Miren, quen asumiu un compromiso co sector da dobraxe de que se iba a destinar como mínimo anualmente 3,4 millóns de euros non fun eu. Foi a Xunta de Galiza a través da TVG. Ben, unha situación... Señora Pontón, paro yo o tempo, señora Pontón. Unha situación, bueno, eu imagino... Señora Pontón, un minutiño, paro yo o tempo, non está... Non se me acusen co dedo uns aos outros, que todos sabemos de que pé coxeamos todos, así que vamos a continuar con cordialidade, e deixen falar, por favor, a señora Pontón, que é a única que está en este momento, pois que ten a palabra para continuar. Está ben, isto é como un minuto de publicidade, non? Que lles vamos a permitir aquí aos voceiros, ao resto de voceiros. Entón, imagino que vostede entón está super en contra do que facía o goberno do PP no ano 2004, no ano 2005, que destinaba moitos cartos á dobraxe. E me imagino que non o faría porque están piraos. Me imagino, falando así dunha maneira coloquial, porque xa é absolutamente demencial. Entón, dime vostede que a audiencia reclama produción propia. Vostede coñece as audiencias da TVG? Pois non o parece. Porque hai unha caída de audiencias na TVG flipante. E eu, se fora do PP, estaría moi preocupada. A non ser, claro, que o que se queira desmantelar a televisión pública. Porque estamos por debaixo dos dous díxitos. Sabe cales son as audiencias do último ano? 9, algo. A mí me parece que eso non é respaldar unha televisión pública, sino que está vendo unha caída espectacular. Por certo, tamén debería de ver máis a televisión, porque non todo o que se emite a través da televisión e da radio pública está en lingua galega. Hai unha política deliberada do Partido Popular de para non facer unha oferta real en galego para o público infantil e juvenil, por exemplo, poñen en inglés cousas para nenos de 2 ou 3 anos como se iso fora o cumio, e o noso problema é ver cousas en inglés. Non, nós non temos un problema por a marxinación do galego no ámbito do audiovisual. Pero, en fin, eso daría para outro capítulo, pero ten moito que ver con isto, claro. Por que non se fai unha televisión pública de calidade? Porque o PP non lle interesa prestixiar a lingua. Por que se están cargando o sector da dobraxe? Por o mesmo, porque nós claro que defendemos a produción propia, pero moito do que emite a TVG non é produción propia, son producións contratadas a outras empresas. Por certo, que algún día tamén habría que falar de cales son os intereses oscuros que hai en moitos dese tipo de contratacións, que tamén os hai e vostede seguramente os coñece moito mellor do que os podo coñecer eu. Eu falei co sector, falei coa xente que traballa, que son os representantes dos traballadores. Falamos tamén coa xente que representa as empresas. Se me quere escoitar, pois fantástico. Se non, o señor Mamonde debe botar de menos poder tamén debater nesta cuestión. E o que están é trasladando a preocupación, porque hai un desmantelamento do sector. E o PP di que os apoia, pero vota en contra de que se cumpran os compromisos que o propio Partido Popular dixo que asumía en relación con este asunto. E, desde logo, o que me gusta máis é o seu argumento, claro, de que vostedes só queren produción galega, non? E que vexamos cousas de outras partes do mundo, pois parece que ir en contra deste país. Non, pois mire, nós estamos pedindo aquí que efectivamente ten que haber produción propia, claro que sí, pero nós tamén queremos ver que as televisións, os produtos que se están emitindo noutras televisións se podan ver en galego, por que non? Ou vostedes están aí cunha política que o galego non vale para iso, non? Ou queren desprestixiar a lingua? Pois miren, claro que o sector de traducción é moi importante para iso. E se o están desmantelando, e se o que están facendo é como ahora, non? Que están remitindo cousas superbellas, mesmo algunhas con un galego que non é o que neste momento está recoñecido non oficialmente, porque o que se retransmite a través da TVG como galego estándar, é dicir, cando están vostedes degradando a lingua é porque efectivamente hai ou un desleixo ou unha desconsideración por iso, porque tamén sabe vostede que había un acordo que fixo a propia tele de non emitir produtos non que tiveran, digamos,
que non tiveran a calidade necesaria. Pois iso estáse retransmitindo agora mesmo, porque efectivamente o sector tamén mellorou e cambiou o estándar da lingua e todas as televisións oficiais emiten ese tipo de produtos. É dicir, que estamos aquí nunha situación crítica e o PP nos a decir que inventamos os problemas e que o sector está moi contento. Pois non é a realidade. Ten que rematar, señora Pontón. E hoxe están votando en contra de cumplir os compromisos que o Partido Popular asumiu e que darían unha mínima viabilidade para este sector. Xa vemos como os apoian. Dinlle pola mañá que os apoian e pola tarde isto é como se os afogaran, como se os asfixiaran. É un empuxón cara a un desastre anunciado, pero é a responsabilidade que vostedes teñen e a constatación de canto lles preocupa todo o que ten que ver coa normalización, precariedade e destruir un sector. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Pontón. Pasamos á seguinte proposición non de lei, a do Grupo Parlamentario Mixto, 35.600.